Ola, bons días a todas e todos. Imos dar comezo a este breve acto inaugural do seminario Os museos na sociedade actual, a situación en Galicia, unha perspectiva crítica. Acompáñame na mesa o membro do plenario e a alma deste seminario, que é Carlos García Martínez, e, naturalmente, Mari Carmen Martínez Insua, que é directora xeral de Patrimonio, a que aproveito para agradecer vivamente a súa presencia aquí. Faremos unha presentación breve, como dixen. Con isto non quero coartar a liberdade dos que me acompañen, pero o importante creo que é o que se vai dicir despois polos ilustres ponentes que están convidados e que aceptaron vir, de modo que Carlos García Martínez, de entrada, ten a palabra. Bom día, señor presidente do Consello de Cultura Galega, señor editor xeral do Patrimonio Cultural, señores ponentes, señoras e señores. Desde os primeiros momentos da súa creación, o Consello Galego de Museos fixouse como un dos seus obxectivos a realización duns coloquios periódicos encarreirados a analizar a realidade dos museos en Galicia, na idea de ir conformando unha diagnose do estado destas institucións culturais que se revelou, de certo, como preocupante. En todos estes coloquios contouse coa presencia de salientes museólogos e especialistas foráneos co fin de saber das experiencias levadas a cabo no eido da museoloxía noutros contextos europeos. O tratado naqueles coloquios, ao fin un estado da cuestión, foi reflectido en varios volumes que hoxe constitúen un contributo non pequeno a unha daquela parca bibliografía da museística en Galicia. Hoxe, transcorridos arriba de 30 anos, o estado do sector segue en parecidos niveis de precariedade, persistindo moitas das feblezas que se viñan arrastrando históricamente. Entrementres, na nosa contorna se producían e seguen a producirse sustanciais cambios no eido da museoloxía consoantes cos acontecidos na sociedade contemporánea. E, pois, a propósito deste seminario que organiza o Consello da Cultura Galega coa colaboración do Consello Galego de Museos, analizar e reflexionar sobre a situación dos museos en Galicia hoxe en día. Para isto, compre ter en conta as correntes de debate e experiencias que acerca da problemática xeral destes centros se levaron a cabo no contexto internacional. Sen dúbida que a reflexión que saia das exposicións aquí presentadas será dun indicado interese para esculcar dende unha ampla perspectiva na feble situación deste sector e das súas posibles causas. Reflexión que entendemos debe abranguer a máis unha ollada introspectiva de índole crítica sobre a tarefa dos museólogos e técnicos e do papel que deben exercer no anovamento actual da realidade museal. É ben notorio que no sistema cultural galego o mundo dos museos foi, dende tempo, dos máis desfavorecidos, tanto dentro do ámbito das administracións públicas como mesmo dende o das elites intelectuais. Somos conscientes que estas institucións requiren de forma ineludible unha profunda revisión que posibilite a súa adecuación ao rol que a museoloxía actual se atribuye e abrirse e dar resposta ás novas demandas sociais acometendo os precisos e inadiables cambios que isto comporta. Porén, hai que ter moi presente que a propia historia dos nosos museos constitúe unha peza no camiño para o seu anovamento, unha pexa no camiño para o seu anovamento. E isto é así porque o proceso de tránsito dende unha anticuada concepción dos museos como almacéns visitables a ser centros creadores de propostas vertebradoras e dinamizadoras da vida cultural dunha comunidade que en Galicia comezou moi seriamente, non é aínda un proceso concluso
e as museoloxías que avaliaron estas novas concepcións apenas teñen historia entre nós. Compre non esquecer que durante tempo estivemos a marxe dos debates daquelas tendencias inovadoras ás que só últimamente nos estamos incorporando. Non é exaxero afirmar que o sector permanece nunha situación inquietante. A ausencia dunha política definida, as carencias na súa ordenación e regulación, a complexa e múltiple titularidade dos centros e a súa tipoloxía, entre outros motivos, propiciaron unha anomia xeradora dun prolixo repertorio de sucedáneos de museos, dos que só teñen o nome, creados incluso a instancia de administracións públicas e de particulares, moitos nin sequera poderían ser considerados como colección visitables, sen recollento legal e, por suposto, sen cumpriren coas funcións e requisitos que se exixen. Arestora están aínda pendentes de desenvolver instrumentos normativos e regulamentarios que se contemplaban na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia de 1995, figuras de interese como o Sistema Galego de Museos e a Rede de Museos que, de existir, virían por certa orde no sector, para o que rexe aínda o desfasado Decreto 314/1986, ao que habería que engadir a crónica escaseza de recursos humanos e económicos. É de agardar que na nova lei de patrimonio, a falla dunha específica de museos que sempre defendemos, no seu correspondente capítulo se senten as bases que permitan estudiar este eido cultural e axuden a resolver ao menos parte dos problemas que hoxe en día lle concirnen. Queda aínda treito a percorrer e serios retos a superar para que os museos galegos exerzan o esencial papel que nos tempos presentes deben prestar á sociedade e á cultura de noso. Encomenda, por demais, de non sinxela resolución o esteo das administracións públicas e a implicación do sector privado. Hoxe, novos valores e instrumentos de concepcións metodolóxicas reclaman novas reflexións teóricas. A función e percepción social dos museos, o coñecemento do seu labor áchase en niveis non satisfactorios agás contados exemplos. Compre explorar novas posibilidades de financiamento e xestión acordes coa realidade social e económica na que nos situamos e integrar nas estrategias de desenvolvemento o patrimonio cultural como recurso económico que facilite a sustentabilidade do sector. E, como non, analizar o determinante papel que o marco normativo desempeña na función e ordenamento das institucións museísticas. Para tratar destes interesantes asuntos contamos con destacados museólogos especialistas que de seguro nos ilustrarán con adecuadas análisis que serán de sumo proveito para ter moi en conta no estudo da problemática museal en Galicia. Agardemos que desta volta, co concurso do Consello de Cultura Galega, o que aquí se conclúa logo da súa exposición e debate, de algún modo se lle tiran conta nas políticas culturais das administracións competentes e poda contribuir á necesaria ordenación e anovamento deste sector que hoxe nos convoca. No nome do Consello Galego de Museos, quero agradecer ao Consello de Cultura Galega, na persoa do seu presidente, que propiciase e organizase este seminario Os Museos na Sociedade Actual. Aos señores relatores que atenderon amablemente a invitación para a participación no mesmo e a todos vostedes, señores e señores, pola súa asistencia. Moitas gracias. Moi ben, ten a palabra agora a dona Mari Carmen Martínez Insua, directora xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia. Gracias. Presidente, amigos e amigas, bos día a todas e todos. É para mí unha honra dar a benvida a todos os asistentes a este seminario organizado polo Consello da Cultura Galega en colaboración co Consello Galego de Museos, exemplo do bo facer dos profesionais da museoloxía de Galicia. Facer unha reflexión sobre o papel dos museos na sociedade actual implica potenciar a súa función tendo en conta a crecente sensibilidade colectiva no que atinxe a herdanza e a creatividade cultural, a articulación das novas formas de relación entre os museos e o público e o dereito de acceso á cultura. A Consellería de Cultura e Educación, a que represento hoxe aquí, fai unha aposta decidida pola Rede de Museos de Galicia que entendemos como espazos de encontro e participación nos que se articula a personalidade colectiva como unidade
dunha comunidade consciente do valor da súa memoria e do papel que xoga no diálogo intercultural do mundo contemporáneo. Creer no futuro dos museos como factores activos e revitalizadores das comunidades locais, onde o público sexa o suxeto activo que sinta o museo como unha parte da súa condición cidadá. O seu valor social trascende o papel do mero guardián dos tesouros de xeracións futuras, obrigándonos a traballar para poñer todos os coñecementos extraídos das súas coleccións a disposición da sociedade. Como apunta Giovanni Pinna, a novidade da versión moderna do museo non está en inventar e asumir novas funcións, senón na socialización das antigas, caracterizándose pola participación e dinamización cultural abertos á cooperación. A día de hoxe son 82 as institucións que conforman o Sistema Galego de Museos, un sistema que require un desenvolvemento práctico e visible no que estamos a traballar dende a Consellería de Cultura e Educación. Son moitas as necesidades que presentan os museos hoxe en día, pero tamén son moitos os profesionais que desenvolven con responsabilidade e tesón o seu labor cotián. É o noso desexo e a nosa obriga asegurar un eficaz funcionamento dos museos e das coleccións a través da unión de vontades e esforzos do desenvolvemento de estrategias de cooperación para acadar o seu recoñecemento como eixe do desenvolvemento sociocultural de Galicia. Por iso, estáse a traballar na mellora dos museos, renovando infraestructuras e museografías, catalogando, inventariando e difundindo as súas coleccións e tamén asesorando a organismos públicos e privados interesados na creación de novos museos ou colección visitáveis. Con estes desexos, doulles a benvida de novo a este seminario de museos na sociedade actual que vai servir de reflexión e punto de partida para afrontar os retos e desafíos que a sociedade actual demanda aos museos. Gracias. Eu quero decir en primeiro lugar que me complace moito que se poida celebrar este seminario aquí no Consello da Cultura Galega e por este motivo e non é por devolver as palabras que García Martínez dixo antes, sino por xusticia. Agradezo ao Consello Galego de Museos o seu traballo de preparación e de coordinación deste seminario e a confianza que deposita no Consello da Cultura Galega para que o leve adiante. E nós nos sentímonos tamén moi honrados de poder colaborar nesta dirección, porque unha das funcións esenciais do Consello da Cultura é xustamente servir de plataforma e de lugar de encontro para facer propostas ou para debatir directrices en materia cultural que poden servir e ser útiles para o sector e que, por tanto, non son excluintes, sino que son complementarias co que se pode facer noutros ámbitos e noutros lugares. Estes días estamos celebrando modestamente os 30 anos de existencia desta institución do Consello da Cultura Galega e o que me acompaña na mesa á miña esquerda, Carlos García Martínez, agora mesmo yo recordaba, formou parte da primeira sesión constitutiva do Consello en setembro de 1983 e xa naquela altura se discutía a posición das diversas institucións non só dos museos, sino de fundacións e de outras na configuración futura do Consello. Felizmente, pasaron 30 anos, el está aquí de novo, forma parte, ainda que con intervalos anterior polo medio, do plenario do Consello da Cultura, e, por tanto, isto mostrase que as institucións, se teñen un certo sentido, e se cumplen as súas funcións para as que están previstas, axudan a transformar non só o panorama institucional, sino tamén a sociedade na que están insertas e a que se deben. En este sentido, falar de museos é falar da situación actual e da súa perspectiva futura é falar dunha institución esencial da cultura. Non só polo número, acaba de decir a directora xeral que hai 82 entidades en Galicia que se poden catalogar como museos. É un número
coleccións. É un número extraordinario nunha comunidade humana de 2,5 millóns de habitantes, que os que primeiro pensaron en facer este tipo de coleccións alá na Grecia clásica, e que concibiron un museo como lugar donde o traballo das musas se pode facer presente e evidente e patente, quizá non sospeitaban que nun curruncho da Europa, do Fister da Europa Occidental, pudese haber algún día tantos acubillos para tantas musas que ali deixan o seu traballo. É unha felicidade e unha riqueza. Pero temos que poder adecuala, ayornala, poñela en valor e proxetala cara ao adiante. E é con estas ideas coas que en diversas conversas que tuvemos Carlos García Martínez e Maseu saleu esta necesidade de repensar e de facer algunhas propostas cara ao adiante sobre a situación actual dos museos e os retos e desafíos que debe acometer. Porque os museos teñen unha longa historia e teñen, creo que, un feliz futuro, pero non é o mesmo do que é o presente. E, por tanto, en certo modo, os museos exemplifican a transformación que nos últimos decenios ten sufrido o mundo da cultura, que nacido dunha concepción relativamente selectiva, mesmo elitista. A palabra colección, coleccionismo, significa que hai algunha persona que está pensando en como reunir obras consideradas moi valiosas ou obras de arte para un fin determinado, tense que facer compatible con estas demandas da sociedade actual e futura que cada vez máis son insistentes en ter un acceso masivo e indiscriminado e a veces incluso pouco organizado aos bens culturais, e os museos son os dos lugares máis emblemáticos de bens culturais. De modo que temos que facer compatible o distintivo ou a distinción coa democracia, ou co acceso masivo, e coa rendibilidade, que se dice tamén en algúns aspectos, coa participación daqueles que son usuarios ou que se benefician do que teñen os propios museos. Isto tense que facer aquí en Galicia e fora de Galicia, e penso que en todo o mundo occidental, especialmente en Europa, donde temos un continente, en fin, repleto de museos, repleto de cultura, temos un perigo de que sexamos considerados quasi como un parque temático, pero hai que sacar algún rendimento a este propio parque temático e, por tanto, darlle a volta á situación. Non queixarnos de ser un parque temático, senón explotar as vantaxes de poder ser algo máis que un parque temático. E, bueno, neste sentido, creo que non só a trayectoria do Consello Galego de Museos, sino dos moitos museos e coleccións que existen en Galicia e a propia atención que os poderes públicos, non só autonómicos, senón locais e provinciais, prestaron no pasado, prestan na actualidade, espero que sigan prestando no futuro, mesmo entidades privadas, a este mundo dos museos da arte, permita que podamos, dentro de algún tempo, seguir pensando que os museos non só non existen, non só non son importantes, senón que forman parte dun tecido de concepción diferente da cultura, aberta, plural, disponible para todos, sin perder algún dos seus valores de distinción, que nos fará a todos, non só, espero que un pouco máis felices, sino tamén máis dignos da nosa propia comunidade e da nosa propia condición de especie humana, con memoria, con palabra, con recordos, con capacidade para disfrutar da beleza e a veces tamén para facer cousas inadecuadas, pero desas non vou contar porque non están nos museos. Benvidos a todas e todos, gracias sobre todo aos ponentes e os que se ocuparon máis directamente desta organización. Confío en que van sair unhas xornadas moi útiles e moi proveitosas. Saben que teñen o Consello da Cultura ao seu dispor para que o que precisaren e nós sexamos capaces de ofrecer. Bos días, fica inaugurado este seminario sobre os museos de Galicia.
Bueno. Bon día a todos. Comenzamos xa que logo a primeira sesión con dúas ponencias. A primeira a continuación de Antón Bamonde e a segunda de Jacques Senard, o coñecido museólogo suizo que nos acompaña en esta sesión. Como realmente xa foron distribuídos uns currículos breves, pero suficientemente expresivos de cada un dos ponentes, eu só, lógicamente, para que eses 3 cuartos de hora que esteñen previstos cada un dos intervinientes os podan aproveitar o mellor posible, só farei dúas pinceladas de cada un deles e advertir nada máis que as dúas exposicións van a ser seguidas e, polo tanto, non haberá preguntas nesta fase para deixar para o debate de despois das 12 do mediodía digamos, as intervencións, cuestións, preguntas ou plantexamentos que cada un dos presentes queda establecer cos dous ponentes desta mañá. Temos hoxe, digamos, a sorte de contar con dúas persoas, en este caso, con Antón Bamonde, que pola súa actividade e especialidade intelectual, o campo do pensamento, o campo do ensaio, pois nos pode abrir moito a mente as xentes dos mundos dos museos para, de alguma maneira, sair fora do noso ámbito, do noso espacio, e, lógicamente, reflexionar dunha maneira máis aberta e máis crítica sobre a realidade coa que operamos de forma cotiá. Antón Bamonde é unha figura ben coñecida, unha figura, digamos, que asume con valentía e sin ningún tipo de reserva o debate, asume a crítica, asume moitas veces a provocación e, sobre todo, plantexa, digamos, que en este mundo no que vivimos hoxe en día, basicamente non existen feitos, senón que existen interpretación deses feitos. E, de alguma maneira, que esas interpretacións provocan consensos ou provocan discrepancias ou disensos. É enormemente importante este enfoque porque, de alguna maneira, a práctica museolóxica e a reflexión teórica do profesor Enar coincide en boa medida coas reflexións que desde outro campo moi distinto desenvolve Antón Bamonde, autor dunha serie de libros, autor, digamos, polemista e ensaísta no mundo, no xornalismo diario, e que a min, personalmente, das súas obras, interesanme todas, pero basicamente unha que é a derrota de Galicia, onde de alguma maneira fai unha reflexión sobre a conxuntura, o momento que vive este país nos últimos 25, 30 anos, e que de alguma maneira esa reflexión son moi fecundas, enormemente interesantes, para reflexionar a xente que operamos co patrimonio cultural dos museos, si consideramos que o patrimonio cultural, digamos, estar ligado aos temas de identidade e da memoria e que os museos son espacios para operar con esa memoria e con esa identidade. Por lo tanto, sin máis dilación, paso a palabra ao profesor Bamonde, Antón Bamonde, para que nos plantexe a súa ponencia. Bos días a todos. Moitas gracias a Xosé Carlos Sierra pola amable presentación. Moitas gracias a Carlos García Martínez e a María Xosé Fernández Cerviños, ao Museo do Pobo Galego e ao Consello Galego de Museos por convidarme, e tamén ao Consello Galego de Cultura por acollernos, non só pola oportunidade de estar aquí, senón tamén pola de obrigarme a poñer un pouco de orde na miña cabeza, que é sede de tantas ignorancias e perplexidades, sobre o asunto que nos ocupa. Son, como acaso saiban, un lego nesta reunión de museos. Síntome, pois, como un nadador que se mergulla en aguas descoñecidas, non sen atrevemento.
Como nunha certa fotografía de Bari Caramés, lánzome a un fondo transparente do que emerxen burbullas, pero a visión está desenfocada. Mergúllome con maior temor aínda se considero que tamén neste ámbito, como en tantos outros, segundo creo, non sabemos onde estamos nin a onde imos. Pero tal vez este ignoramos é, por puro paradoxo, a primeira idea que deberíamos intentar xustificar. Para iso, usarei unha afirmación apodíctica que lle escoitei non hai moito tempo o historiador da arte Juan Antonio Ramírez, lamentablemente falecido. Yo no sé qué cosa es el arte contemporáneo, ni conozco a ningún artista, crítico o galerista que sepa en qué consiste. Y si dice que lo sabe, miente. Foi unha declaración que estimei moito, porque adoro as frases redondas e simples que, a vez, encerran unha sabiduría depurada pola reflexión de moitos anos, como non podía ser outro caso, dun historiador de arte tan notable como foi Juan Antonio Ramírez. E así é, dende o ready-made de Duchamp, dos que nos separan xa casi 100 anos, Duchamp creou os primeiros ready-made en 1915, caeu un certo sentido do que era arte. Ao principio, a forza disolvente que encerraba o principio co que podían ser construídos eses ready-made non se fixo tan clara. Ao fin e ao cabo, a vanguardia estética acompañante da idea de progreso seguiu rexendo ata o período comprendido entre os anos 60 e 80 do noso século. Moitos sinalaron a obra de Warhol, que enlazaban da cultura pop coas imaxes do dadaísmo, como o punto de non retorno. Dende as latas de sopas Campbell ou a caixa brillo, fíxose patente que a arte traspasara a última fronteira. Como indica Arthur Danto, crítico que hai que tomar en si mesmo como un síntoma, a arte é agora unha especificación da historia da filosofía. O que lle dá valor a unha obra non é o seu carácter aurático, ou único, ou os seus valores artesanais, ou a beleza que dispoñan, ou calquera outro criterio co que a arte se tiña construído ou definido a si mesma. Xa non Giotto ou Duccio, nin tan siquiera Usura, como denunciaban nos seus cantos de Rapán. Agora, o concepto é o que marca a nosa época na arte. Iso, aínda que sospeitemos da connivencia entre a usura do concepto e a usura pura e dura. Ao fin e ao cabo, as obras de arte son hoxe un dos ámbitos máis seguros, aparentemente, dos mercados de valores. Robert Hughes ten escrito páxinas moi sagaces sobre a complicada relación entre arte e capitalismo nas últimas décadas. En todo caso, hai que aceptar o que o territorio da arte ten de síntoma. A obsolescencia da vanguarda correu parella o que Lyotard, xa hai unhas décadas, chamou a caída dos grandes relatos. Ao tempo en que decaía a ilusión revolucionaria, o proxecto utópico, ou o máis modesto programa ilustrado, a ilusión dun mundo racional éticamente conformado, foise abrindo paso a noción do museo imaginario. Unha expresión que, como seguramente saberán, se debe originalmente a André Malraux. Unha máscara africana, unha pintura de Piero da Francesca, unha escultura de Cánova ou unha creación de Francis Bacon, por non falar dun arado, unha moto Vespa ou un episodio de Bob Esponxa, sitúanse, en tanto que artefactos artísticos ou máis ampliamente culturais, na mesma posición en relación ao intérprete. Este, a súa vez, colócase na posición dunha especie de turista virtual nos múltiples pasados da humanidade. Mais ou menos como aquel Yankee na corte do rei Arturo de Mark Twain, unha das primeiras novelas nas que unha hipotética máquina do tempo facía ver as súas posibilidades. Tamén un museo é unha potencial máquina do tempo. E viaxando nesa máquina, todos os acontecementos están igualmente cerca de Deus, para usar a bella metáfora dun historiador alemán. Así que, en definitiva, unha vez que xa non hai criterio para decidir o progreso nas artes, o que queda é a totalidade do pasado, non só da arte, senón, en definitiva, da experiencia humana, como arca ou mostrador do que entresacar a vontade aquilo que en cada momento pode marcarnos ou axudar a configurar a experiencia presente. Pero iso non só desde buxa obra, senón tamén os seus límites e o seu sentido. Cai o sentido da verdade. E, por tanto, a arte se configura como acontecemento hermenéutico, para dicilo na linguaxe de Bátimo. Pero, que pasa entón co museo na época posmoderna ou como que iramos denominar
aquela época na que ese límite foi cruzado. Ao final, os museos públicos foron creados en grande medida baixo a concepción revolucionaria e ilustrada, segundo a cal as vellas coleccións privadas atesouradas por un puñado de ricos debían ser mostradas con fins educativos a unha poboación que se presumía ávida de refinar a súa mente e o seu gusto. O ascenso dos museos públicos tivo lugar nese século XIX para revestir a forma dun centro de aprendizaxe acerca da arte, da historia natural ou da cultura material. Os museos eran o lugar no que podían contemplarse os vellos osos do pasado e tal vez eran tamén a súa tumba. Que sucede co museo na época en que xa non sabemos que é museable ou non, dado que non sabemos que é arte ou non? Que sucede cando os criterios para decidir o que ha de ser mostrado son máis lixeiros e evanescentes, máis líquidos? Ao caer os marcos estables que conformaron a modernidade, nos vemos confrontados a ver os museos como unha experiencia, un suceso hermenéutico que ten que xustificar en cada caso o seu programa, a súa iniciativa e a súa validez. Derrubadas as xerarquías, o público democrático é o suxeito dunha transvaloración. Xa non se sabe que está en riba e que clase de cousa está abaixo, que é bo e que é malo. O público está estupefacto e confuso, tal vez, pero sabe xa que non está obrigado a visitar os museos con aquela sagrada unción que era a norma nas clases cultas no pasado. Non faltan, dende logo, os que abogan polo retorno, por secuestrar os museos das grandes masas, por restituir a aura de experiencia no museo, pero non sole ser esa, sen dúbida, a dirección da corrente. Como resultado, o museo vese obrigado a formar un continuum coa experiencia conformada polos medios de cultura de masas, ou a librar o combate por impugnación deses marcos mentais. Pode o museo ser conformista, entre aspas, ou crítico, entre aspas. Pode militar entre os apocalípticos ou entre os integrados, pero xa non está salvo no empirio. O público arrógase o dereito a xulgar, e rara vez o director do museo, o responsable das coleccións, ten valor, como no título da peza teatral de Peter Handke, para insultar ao público. Polo demais, Internet, a nova Alexandría, permite o acceso máis ou menos universal a unha amplia gama de información, entretemento e cultura. Aquí nos volvemos a topar cun dos paradoxos da democratización cultural. Todo está accesible na rede, pero poucos poden, de feito, beneficiarse desa capacidade. Cantas mentes posúen esquemas mentais que lles permiten estar en condicións de procesar esa enorme amalgama que procede a Internet? Esta pregunta nos mostra o perigo dunha excesiva compracencia coa rede. En realidade, hai motivos para pensar que podemos estar regresando a unha nova Idade Media, a un mundo de feudo rivalizando entre sí, dirixido por grupos extremadamente restringidos, e a unha enorme fenda cultural entre unha élite hiperreducida, de alta cultura no estilo do século XIX, que forma parte da corte deses novos feudais, culta pero pobre, e amplias maiorías coa mente forxada nos programas educativos da administración e a cultura de masa sentimental, subproducto romántico da Revolución Democrática aliada ás novas tecnoloxías. E referirse a isto é casi referirse á historia do cine. Sexa como for, a cultura secuencial, lineal, propia da lectura reflexiva e ordenada, característica da era Gutenberg, está sendo rapidamente desplazada pola nova cultura mosaico de Internet, na que a simultaneidade destrue a orde xerárquica. Todo cae baixo o novo paradigma post-ilustrado no que o alto e o baixo se mesturan e confunden, sen liñas de forza definidas nin xerarquías. En última instancia, estamos ante unha transformación de época. Ao desaparecer o tempo lineal ligado ao progreso como modulación do xerárquico e progresista, imponse a lógica do acontecemento. A cultura mosaico se entrelaza con ese tempo presente no que vivimos suspendidos, como se fora nunha variante laica da eternidade vivida como un nunc instans. Gostaria de facer aquí unha breve parada no meu discurso para referir unha pequena anécdota. Estes días acabei de ler un libro que se chama 1913, un año
hace 100 años, que é un libro moi interesante porque narra a atmósfera cultural de principios do século XX. En realidad, a principios do século XX é cando se produce xa a primeira crisis da Ilustración, porque o ambiente xeneral era de caos. En realidad, se entrevía que era un mundo que podía estar cerca das ruínas. E, en gran medida, a arte do momento, pois os Peter Klee, os Mondrian, etc., pois non deixaban de ter na súa intención o crear un arte que fose cristalino e que fose, por así decir, unha salvación dese atmósfera ou dese presentimento do caos, que despois se confirmou isto coa Primeira Guerra, non? E o mesmo podría dicirse de Gropius e da Bauhaus. Bueno, en este libro, que se chama así, 1913, un año hace 100 años, o autor dá conta de Aaron Hanning, creo que se chama, o periodista británico, escribiu un libro que se chamaba La Gran Ilusión, donde decía que era imposible que sucedese unha guerra, porque había novos medios de comunicación, o teléfono, e porque os países estaban agora enormemente entrelazados a través dos modernos medios de transporte e porque máis os intereses das élites dos diferentes países pois tiñan negocios comuns. Esa predicción que, ao decir do autor do libro, pois foi moi popular, foi un bestseller en aquel momento, pois naturalmente foi publicado en 1911, tuvo reedicións e todavía en 1913, un ano antes do desastre, pois ocupaba boa parte, ao parecer, da atmósfera cultural alemana. Eu a veces me pregunto, cando eu era un pouco máis novo, cando eu acababa o meu instituto e era un rapaz progresista, etc., pois compartía a opinión, que me parece que en aquel momento era general, de que as cousas pois podían estar cheas de conflictos e problemas, pero que ao final era bastante claro cal era a dirección da historia. Sin embargo, me parece un rasgo moi peculiar do momento presente a opacidade. É dicir, o feito de que creo que moi poucos arriscarían a facer unha prognose acerca de cal pode ser o estado do mundo dentro de 10, 20 ou 30 anos. Esa crisis dos anos 20 podría reduplicarse, por certo, facer unha mención á crisis das vanguardas, dos anos 60, 80, etc., e a súa sustitución pois, bueno, pois, para este pluralismo, digamos, da arte contemporánea e tal vez facer unha referencia a que relación ten a situación da arte contemporánea e de outros produtos, digamos, espirituais, co contexto histórico de crise na que estamos, na que non sabemos, non somos capaces, non é que o proxecto ilustrado fora derrumbado, así que non temos a menor noción, nin nos arriscaríamos, creo, ninguén, a facer unha prognose acerca do futuro. E me gustaría saber se dentro de 100 anos o historiador da cultura, o historiador da arte, o historiador puro e duro, que dirá da nosa época. É dicir, que se estamos antes dunha nova fase de evolución e progreso, etc., ou se estamos antes de circunstancias outra vez máis catastróficas, pero, sin embargo, con atmósfera que xa non é aquela tan tenebrista, digamos, ou caótica de principios do século XX, sino con esta peculiar forma de alegría e de presentismo que é tan característica do presente e que, sin dúbida alguma, ten que ver moito pois co feito de que os medios de comunicación de masas pois difunden, digamos, un modelo de civilización que incide moito, necesidade do consumo, en este presentismo, en este estar, o que decía no texto, como suspendidos ou colgados. Me permito tamén facer establecendo un pequeno corte, porque tal vez é un orden de discurso diferente, pero digamos que a veces se pensa en Internet ou na propia época presente como unha época que efectivamente é unha época de colapso do tempo e do espacio, é dicir, onde o orden lineal do progreso, digamos, é como se fose comprimido en algo parecido ao que os teólogos medievales chamaban o presente eterno, non? O nunc estans. Como se estiveran suspendidos nun extraño tempo
Isto que presenta, creo eu, máis incertidumes das que pode aparecer. Bueno, feita esta pequena intervalo, continuo. Esta é a gran transformación, esta transformación na constelación da época, que vale non só para os museos de arte, senón para todos aqueles etnográficos, tecnolóxicos, industriais, etc., que conforman o amplio campo das institucións museísticas. O seu programa se ve cuestionado por unha época que se presume sen fundamento e que, tendo a ilusión de recrearse a si mesma a cada intre, vive, de facto, nunha extraña sorte de suspensión. É certo que os museos non están en crise, ao contrario, cada vez aumenta o número de visitantes ás salas e a curiosidade se expande por territorios antes ignorados. Ao tempo, moitos museos incorporan técnicas de marketing e da cultura emocional para facer visitar aos visitantes unha experiencia. Os museos son hoxe unha parte importante do sector terciario e facilitan a propagación do turismo, que é, obviamente, un dos grandes negocios mundiales, e senón que non lo digan a nós en este momento. Sin embargo, se miramos máis alá, é posible registrar unha certa crise das súas formas programáticas debido ao cambio de paradigma mencionado. Iso obriga a reformulalos. Nunha sociedade pluralista na que o que os museos coleccionan e como fan, e na que o que exhiben e como fan son materias de crecente discusión, os museos han de tornarse centros de controversia, para usar a magnífica expresión de Wheeler Boyd. Os museos teñen que involucrarse nas crecentes discusións acerca das novas tecnoloxías, as novas correntes estéticas e as novas interpretacións do pasado e do presente. O seu papel como lugares da memoria e da identidade está ligado a esta conciencia acerca do modo en que han de involucrarse na sociedade. Supoño que algo así como un liberalismo multicultural tería que ser o seu fundamento filosófico. Debido á caída das grandes visións que narraban a historia da humanidade máis ou menos ao estilo da idea hegeliana, como o despregamento na historia dun suxeto activo que pouco a pouco alcanzaba a súa propia identidade a través do conflicto e reconciliación, os museos non poden hoxe máis que tomar nota do pluralismo das imaxes do mundo e intervir no espacio público non verticalmente, como mestre que dá unha lección canónica e magistral aos seus alumnos, senón horizontalmente, intervindo nos debates e nas batallas da opinión que teñen lugar no espazo público. E ben, que hai de Galicia? A súa problemática inscripción na modernidade é clara. Déixenme ler agora, ao respecto, un pequeno artigo que publiquei hai un par de anos e que reivindicaba a creación dun Museo de Arte Galega. Decía, un dos museos máis importantes de Galicia, e sin dúbida o máis desprezado, é o Carlos Maside, situado nun edificio anexo ás cerámicas do Castro, en Sada. Nese museo pode atoparse unha pequena representación do que foi a arte moderna galega dende a terceira década do século XX ata os anos 70. Son poucos os visitantes que o frecuentan, pero que no fai atópase no Santa Santorum de tradición da vanguarda entre nós. Ese edificio, el mismo unha versión do espírito do constructivismo soviético máis ben que da Bauhaus alemana, mostra que a modernidade non pasou de longo ante nós. Se as institucións públicas, e en especial a Consellería de Cultura, non fosen tantas veces rexentada por iletrados, esa colección tería que constituir un acicate para a creación dun Museo Galego de Arte Moderna. É unha vergonza que aínda non exista un museo público no que poda verse a arte galega. Castelao, Maside, Arturo Souto, Huici, Maruja Mallo, Granel, Fernández Mazas. A colección enteira do Museo de Sada está formada por nomes indispensables. Sobre todo o do Luis Xoane, de quen se cumpriron no momento da publicación do artigo o 100 aniversario do seu nacimento. Certamente, a colección dun Museo Galego de Arte Moderna tería que partir dun instante anterior, tal vez de Pérez Villamil, ou máis tarde da xeración do Ente, aqueles pintores, Ovidio Murguía, Parada Fustel, Joaquín Mamonde, na estela do realismo, mortos todos eles como se fora unha consigna de tuberculose. E, por suposto, teria que incluir os movimentos posteriores, dende Raimundo Patiño ou o Grupo Atlántica aos nosos días, a xeración de Leiro ou Lamazares. A fotografía de Casado, ou Pinto, Savari Caramés e Manuel Vilariño teria que ter así o seu lugar, o mismo que escultores como a Sorei ou Manuel Paz. Que non existe ese museo mostra as claras os débiles fíos da nosa travesía pola modernidade.
canto hai entre nós de simulacro e efecto de superficie. En Galicia existen 3 centros de arte contemporáneo, pero o público non ten oportunidade de contemplar o que constitúe a súa propia tradición inmediata. Moito ten que ver niso unha provinciana asunción dunha moda a de xerar contedores ou tuntún sin saber por qué e para qué. O concellal Ignaro e Procaz se añade a falta dun público incapaz de valorar o seu propio pasado cando merece. O peor é que, en ausencia dunha verdadeira asimilación, o que impera é unha versión moderna daquel folclorismo que precisamente os máis valiosos daqueles mestres querían derogar dunha vez por todas. Dado que non sempre o pisto pode ser Pirosmani ou Boltanski, é frecuente, para gravar as cousas, que un acuda a un centro de arte contemporáneo para sentir que o que ali se expón sona a tópico manido, como se se tratase dunha lenguaxe con código xa envellecido. A cousa empeora todavía se lle reclaman como se fose un alumno de primeiro de carreira que adopte unha actitud gnóstica, de culto a creacións triviais que se publicitan con frases bombásticas. O único que non lle queda nese caso é pensar que tal vez iso sexa a contribución da arte á nosa autoconciencia, mostrarnos que os deuses se retiraron e que xa non hai nada que poda ser posto no seu lugar. Tal vez esa sexa a gran intuición, a última pirotecnia dun nihilismo que deixou atrás o seu carácter tráxico para debir banalización multiplicada por infinitos canais. Aínda que a cultura tornouse a última religión laica, unha vez que a religión propiamente dita entrou en barrena e que as ideoloxías no que tuveron de religións sustitutivas foron desaparecendo prácticamente do mapa, de onde podería vir a definición dos fins e valores últimos dunha sociedade, senón da reflexividade presente en novelas e ensaios? De onde, senón da promesa de Bonheur ou dos monstruos que produce o soño da razón e que están presentes nunhas poucas obras de arte do noso tempo? O certo é que o ámbito das artes decantouse no sentido dunha desorientación que é tal vez o signo do noso tempo. Sin embargo, a creación dun Museo Galego de Arte Moderna nos retrotraería a un momento anterior, no que os signos aínda podían ser interpretados. E esos signos siguen estando aí, dispoñibles para contribuir á formación dunha conciencia cívica que compense as paixóns baleiras do momento. Quen se sitúe frente aos escadros, esculturas e fotografías poderá topar o tecido co que se formou o país, tal e como foi elaborado por un puñado de artistas conscientes de que estaban rompendo cunha linguaxe que xa non servía para expresar as inquedanzas dun país que quería recoñecerse a si mesmo con outros rostros e outra luz. Ata aquí o artículo. Que a creación dese museo non este a orde do día mostra, sin dúbida, que no combate pola comunidade imaginada, Galicia leva perdendo moito tempo baixo os embates da visión reduccionista do centralismo, sin dúbida alguna, pero tamén baixo o peso da súa escasa resistencia a esa visión externa por parte dos propios galegos. Tamén me parece grave que, ata onde sei, ninguén teña concebido unha rede integrada dos museos galegos que permitira ao público a lectura comprensiva do pasado da comunidade, dende a cultura castrexa até hoxe. A riqueza de variedade dos museos e dos seus fondos, dende o Castro de Viladonga, o Museo de Ribadavia, ata esa pequena Cámara das Maravillas que é o Museo de Pontevedra, permitiríanos, sen dúbida. Pero poderíamos tamén xirar a mirada noutra dirección, a da organización da controversia sobre os aspectos maiores da nosa contemporaneidade. Intentarei, a este respecto, construir un pequeno argumento. Na opinión do antropólogo Xerardo Pereiro, os museos etnográficos galegos transmiten 5 autoimaxes: ruralismo, atraso tecnolóxico, esencialismo, estatismo e masculinismo, incorporando para Galicia os criterios antropolóxicos de, entre outros, James Clifford. Deixando a marxe a injustiza que iso pode representar para o labor de algúns deses museos, non pode negarse que esas imaxes de Galicia aínda perduran no espacio público e no que podemos chamar inconsciente colectivo. En realidade, Galicia vive atrapada polo seu pasado. A orixe rural, mediata ou inmediata, de boa parte da poboación marca como un estigma. Sigue marcando. Aínda hoxe, esa procedencia queima como un ferro ardendo
e determina boa parte das conductas registradas. Se queremos dicilo na forma convencional, a identidade galega está atravesada por unha mala relación con esa vida campestre, nada beata, que é vivida como fonte de todas as miserias das que hai que desprenderse. De nada valería citarlle aos nosos urbanistas de primeira ou segunda xeración as églogas de Virgilio, os escritos de Kapuscinski ou os poemas de Díaz Castro, que estará dedicado ao Día das Letras Galegas do ano próximo. A deprecación do pasado rural é unha marca identitaria característica do noso presente urbano e que alcanza mesmo os segmentos de clase media ou clase media alta que xamais tiveron a menor relación personal xamais co campo. Pero o feito constatable de que hai 50 anos as hortas se compaxinaban cos edificios, mesmo na Coruña ou Vigo, deita a sombra de sospeita sobre o carácter de verdadeiras cidades desas urbes. Este é un tema non menor da identidade urbana galega, que necesita vivir a ruptura e non a continuidade co seu entorno. A modernización rara vez se interpreta como unha aposta ao día dos trazos do país, senón máis ben dunha forma mimética, como a obriga dun contraste. Iso fai que o que poderíamos denominar as invariantes antropolóxicas do galego, dende o sentido do humor ata a lexendaria práctica do dobre sentido, se estean perdendo ao ollos vista, con ganancia das invariantes sureñas estendidas especialmente a través da televisión. En todo caso, vale para unha parte dos galegos aquel dictum que establece que é típico dos países atrasados o entusiasmo polo hipermoderno. Un trazo que compartimos co resto de España, como é fácil de observar, se se xulga o lavado de cara, pero non de fondo que viveu nas últimas décadas, é este. Hai moitos anos que, lendo as memorias de Paco Nieva, chamoume a atención a aguda observación do falecido autor teatral de que, a vista da final transformación que vivira España, unha de dúas. Ou España non era tan franquista na dictadura, ou non é hoxe tan demócrata. Era unha pista de algo. Sen embargo, a min pareceme moito máis representativo da Galicia contemporánea o que poderíamos denominar espírito dos suburbios. En efecto, Galicia non ten apenas cidades consolidadas no seu carácter urbano. As disquisicións sobre que cidade galega é máis cidade tal vez non ten grande valor. Tal vez se trata de bagatelas para perder o tempo. Pero con elas poderíamos ensarillar boa parte da maneira en que se conforma a conciencia pública de Galicia, que está máis volcada sobre o local que sobre o nacional galego, é dicir, sobre a maneira en que podría ser ensamblada a vida da comunidade dun modo proveitoso e cooperativo. De feito, un tema que podría ser proposto para un centro etnográfico local, non virado só para o pasado, podría ser este: as identidades urbanas na Galicia contemporánea. Sexa cal for o pano de fondo que hoxe goberna as mentes dos galegos, está máis cerca de semellarse ao que poida caracterizar a vida de suburbio, a transición entre dúas formas de vida, as conductas híbridas e oportunistas, unha certa desorientación nos obxectivos, que da visión estable, estoica, fatalista, dependente dos ciclos da natureza, que conforma, segundo o tópico, a vida rural. Este dato aínda non está inteiramente metabolizado, dada a pertinacia da tradición estrábica que vía Galicia só dende os ollos da súa determinación rural. É certo que non se entende unha parte da mentalidade do país se se ignora a súa vontade de negación dun pasado rural e o desexo de substituílo polos signos da modernidade. En negrilla. Pero ese extremismo impideu-nos entender as diferentes culturas urbanas que marcaron o país. Mirar a xente que pasa pola rúa nunha cidade como Vigo podería facernos propoñer outro tema etnográfico posible, tal vez sorprendente. A componente cani e choni nas cidades da Galicia de hoxe. O público saberá que cani é a variante masculina de choni. O que outra vez nos levaría a facer consideracións máis xerais sobre o cambio social en España na súa totalidade e sobre a decadencia da cultura da clase obreira tradicional. Entendo que unha posible interpretación do fenómeno choni podría ser enunciada así. Como poden elaborar a súa experiencia aqueles segmentos sociais que abandonaron a cultura tradicional en todas as súas formas, os signos externos, pero tamén a mentalidade de fondo, dun xeito brusco e, ao mesmo tempo, carecen doutros marcos para unha elaboración das súas novas formas de vida que non sexan os fornecidos polos estilemas da cultura de masas? Estamos nunha divisoria brusca
entre dous mundos da vida, que non é fácil asimilar, e como é natural, a tendencia máis espontánea é a dunha adaptación asintótica ao que parecen os novos a priori urbanos, basicamente decididos polos medios de masas e despois interiorizados creativamente polas clases populares. Neste punto, podría resoar a vía pregunta de Humberto Eco. Pode o público facerlle mal á televisión? Que viña a cuestionar as teorías unidireccionais sobre a influencia dos medios de comunicación e afirmaba que, lonxe de ser o público unha masa amorfa e pasiva, tendía a modificar os estímulos que recibía dos medios, establecendo unha especie de feedback ou retroalimentación que modificaba, a súa vez, os parámetros dos medios. Gustaríame referirme agora a un libro de certo éxito en Gran Bretaña que tive a oportunidade de ler recentemente. O seu título é Chaps, a demonización da clase obreira. E o seu autor é Owen Jones, un dos referentes dunha certa esquerda inglesa. A tese abunda nun tema clásico dos estudos sociais, a presunta desaparición da clase obreira, un caso verdadeiramente sorprendente a estudar por Sherlock Holmes. Dende logo, non cabe dúbida de que nunha das súas formas históricas, a da clase obreira industrial, agrupada en grandes concentracións fabrís, minas, fábricas de autos, etc., vivindo en comunidades que lle daban un sentimento de pertenza e cunha conciencia moderada en grande parte pola cultura laborista, o proletariado casi que desapareceu. Sen embargo, Jones denuncia a interesada tese segundo a cal todos formaríamos parte das clases medias. A clase obreira teria desaparecido e todos viviríamos en esta era feliz de capitalismo de emprendedores donde a pobreza virtualmente teria desaparecido. E os socos de traballo da nosa clase obreira, tal e como Owen Jones os describe, serían, por exemplo, os teleoperadores, 1 millón en Gran Bretaña, o equivalente ao número de mineiros que había na Gran Bretaña antes de que Thatcher dese a gran batalla contra esa industria, os empregados no sector de distribución comercial, supermercados, hostelería, etc., tamén moi numerosos, e, en xeral, todos aqueles que viven con salarios baixos, horarios longos, de que apenas si teñen control algún sobre o seu traballo. É unha clase obreira que, a diferencia tradicional, está fragmentada e apenas si ten elementos de agregación, e moito menos aínda unha cultura política que lle consistencia, como foi o caso no pasado, porque as culturas políticas en Europa están prácticamente todas, pois a cultura política da esquerda en Toscana, en fin, é un fenómeno europeo. Na opinión de Jones, esa nova clase obreira está demonizada, en parte provocando a súa identificación cos chaps, o equivalente británico de canis e chonis, e xerando unha enorme estigmatización que naturalmente favorece a boa conciencia dos instalados que se creen formar parte da clase media. É unha operación tal vez non tan diferente da contraposición entre rural, urbano, moderno, paleto, etc., tan característico das últimas décadas en Galicia. A bella estigmatización viría a sumárselle esta outra, producto da diferenciación social e de clases e do derrube da fantasía neófita de que o espazo urbano disolvería as diferenzas estigmatizadoras. Sería moi interesante organizar o debate nun país que viviu tantos cambios tan rápido acerca da pugna entre aquelas imaxes etnográficas ás que se refire Xerardo Pereiro e esas novas autoimaxes que proceden en grande medida da cultura de masas interiorizada polos novos urbanistas. Esa sería unha maneira de instalarse na controversia contemporánea, como, me temo, han de facer os museos aquí e en Pequín. Moitas gracias pola súa atención. Agradecendo primeiramente a Antón Mamonde non somente a súa precisión e claridade, senón a súa concisión, que incluso hasta lle sobraron uns minutos dos 3 cuartos de hora previstos, facemos sin pausa, sin solución de continuidade, facemos o cambio de ponente e convidamos ao profesor Enara a que nos acompañe.
Donc, professeur, si c'est la plupart bien, et tous les 3 à 4 phrases, je ne pas bien. Ça marche. Allez, d'accord, ça marche. Et puis après, je fais. No, esto es mal. Que no sé qué le acaba de ir. Acá hay otra aquí. Acá sobre este vais a tener. Sí. Ah, es que hay dos. Sí, sí. No, digo que se primero o surcaron. Sí, claro. Sí. Del actual con el Es la serie nueva. Sí. J'essaierai de commencer avec le sujet prétexte. Non, je commence pas. Ah, d'accord. Je veux parler d'abord. Si, hein? Je vais faire quelques petits Mais dessins. il va vous présenter et Ah, d'abord, d'accord, ça va. And for the second one, okay? I have told you. pardon, Pour la deuxième l'image, j'appelle Madame. sí, vai ir indicando para pasar as imagens. Ah d'accord. Si vous allez utiliser ils sont préparés le tableau et il va falloir que vous preniez le microphone. Le tableau, C'est ça, enregistré. Tu es prêt C'est bon. Voilà. Enfin, C'est bien ça, ouais, c'est bien. Ça va? Oui. Si je parle trop vite ou si vous me dites. D'accord. Tandis Faut qu'il faut pas parler. vous gêner, hein. Tandis qu'il faut parler. Comment ça? Non, là, ça va, ouais, c'est bien là. Tandis qu'il faut parler et que vous arrêtez tous les 3 Ah, à 4 phrases. tout à fait. Ok. Voilà. Et puis un fois un crayon. Para escribir, vai vous en avez. Ah, c'est bien. Extra. Pour passer. C'est bien. Ça marche. Merci. por favor. Bueno, damos comezo a segunda ponencia da sesión matutina, da sesión de mañá, e contamos hoxe unha figura ben coñecida por todos os presentes, coido, o profesor Jacques Hénard, que, digamos, marcou os últimos 30 anos en Europa un fito fundamental non só na configuración e na teorización do propio museo, sino no desenvolvemento das prácticas museolóxicas e fundamentalmente museográficas que desenvolveu a través deso que foi etiquetado como museoloxía da ruptura. De alguna maneira, eu dicía ao comenzo que a intervención de Antón Mamonde e a ponencia de Antón Mamonde e a ponencia de Jacques Hénard teñen un certo enlace, aínda que desde, lóxicamente, postulados, experiencias e enfoques diferentes, no sentido do cuestionamento
non somente do museo como ámbito da comunicación, senón do museo como lugar no que se teñen que lanzar unhas mensaxes contrastadas, unhas verdades indiscutibles, senón que o museo pode e debe ser un lugar para un encontro polifónico, no sentido de que se as coleccións de moitos museos son polifónicas, como el plantexa, tamén os discursos deben ser polifónicos, tendo en conta que non somente deben recoller a posición do museólogo, a posición do guionista, do autor que el propugna, senón tamén a reacción, a emoción, o impacto que as exposicións producen no visitante, no usuario, no espectador. Entón, desde ese punto de vista, ese traballo coa escenografía, esa teatralización ou dramatización do museo, partindo da reflexión de que nesa experiencia sociodramática ou teatral que se produce na exposición e no contacto co público é onde se poden producir, digamos, os debates, os disensos ou os asentimentos dos que falaba Antón Bamonde, pois, evidentemente, ten producido na museoloxía contemporánea europea unha fonda reflexión. Entón, digo que temos a fortuna de contar con Jacques Senard para que, de alguma maneira, desde a súa longa perspectiva e evolución, esos 26 anos que estivo ao frente do Museo Etnográfico de Neuchâtel e eses 3 anos que estuvo tamén no Museo de Ginebra, máis o seu traballo actual que sigue, digamos, como, digamos, operador da masa crítica que o mundo dos museos e o mundo do patrimonio cultural proporciona, pois, evidentemente, constitúe, digamos, para nós unha tremenda sorte poder ter en Santiago de Compostela. Por lo tanto, xa voulle ceder a palabra para que faga a súa intervención, a súa ponencia, e como na intervención anterior non haberá preguntas nin interpelacións, senón que todo o deixaremos para o debate conxunto da segunda parte da mañán, tanto co primeiro ponente como con el mesmo. Entón, agradecéndolle a súa presencia e que aceptara o convite do Consello Galego de Museos, pasolle xa a palabra ao profesor Jacques Senard para que pronuncie a súa ponencia. Merci. J'aimerais, mesdames et messieurs, vous apporter le salut de la Suisse, qui, vous le savez, est un pays qui se veut neutre, mais ce ne sera pas mon cas en ce qui concerne les musées et la muséologie. Bueno, moitas grazas, quixera transmitirlles un saúdo no nome da Suiza, bueno, saben que é un país distinto, bueno, ao noso, pero, bueno, neste caso, en canto aos museos e a museoloxía, non vai ser o meu caso, non me vou centrar nun país. Alors, je vais essayer de vous parler de généralité sur les musées, bien sûr, et vous montrer comment, au cours de ma carrière, finalement, j'ai construit mon propre regard. Voulles falar de generalidades sobre os museos e voulles tratar de mostrar tamén como ao longo da miña carreira teño construído a miña propia ollada. Mon souci, c'est de réfléchir sur la manière dont je pense et la manière dont je parle. Et je crois que c'est ça aussi qu'il faudrait que les visiteurs de musées puissent avoir en tête quand ils sortent et se poser deux questions. Pourquoi je pense comme je pense et pourquoi je dis ce que je dis. A miña preocupación é reflexionar sobre a miña maneira de pensar e de falar e o que tamén quero que teñan en mente os visitantes dos museos. Quero que cando saian do museo
se fagan dúas preguntas, por que eu penso como penso e por que eu digo o que digo. Je vous conseille quand même de ne pas faire ça toute la journée, parce que vous irez certainement finir dans une clinique psychiatrique. Mais de temps en temps, c'est nécessaire et c'est très bon. Aconsello-lles que non o fagan todo o día, porque senón rematarían nun psiquiátrico, pero de cando en vez sí é positivo facelo. Alors, je vais commencer par faire un dessin. Moi, j'aime faire des dessins. Et je vais vous montrer, vous donner d'abord la toile de fond, hein, le décor dans lequel je réfléchis. C'est très simple, vous verrez. Vou comezar facendo un debuxo, a min gustame moito debuxar, e voulles debuxar un pano de fondo no que se encadrará a maneira que teño de reflexionar. Alors, j'ai besoin de me poser la question des origines humaines. Bueno, Zéro. C'est où? Je ne sais pas. Zéro. Hein? C'est le début de l'histoire des hommes. Et puis, aujourd'hui, on est le 25 septembre 2013. Bueno, Voilà. Preciso facerme a pregunta das orixes da humanidade, o cero é o inicio do home, da humanidade, perdón, e o día de hoxe, o 25 de setembro de 2013. Alors, j'ai besoin de deux dates. Preciso dúas datas, polo tanto. 1492 1492 et 1850. e 1850. Ça suffit. E con iso abonda. Alors, 1492, vous vous rappelez tous ce que c'est. O 1492, todo o mundo sabe o que é. Christophe Colomb se trompe de direction. Cristóbal Colón se trabuca de dirección e atopa a América. C'est fondamental dans l'histoire occidentale. Donc tout ce que je dis, il faut que je précise encore, c'est un regard qui vient de l'Occident. Je ne sais pas très bien où ça se finit, mais c'est ça. Je porte un regard occidental sur l'histoire humaine. Isto é algo fundamental na historia, pero tamén debo precisar que a miña ollada é unha ollada precisamente que venda de Occidente. Alors, É o que determina. ça me permet d'avoir le monde d'avant, et puis après. Iso permite meter o mundo de antes, desa data, e o mundo de despois. Parce que on peut commencer à construire les savoirs sur lesquels nous réfléchissons toujours aujourd'hui, qui ont été corrigés, mais fondamentalement pas changés. Porque iso nos permite empezar a construir o saber sobre o cal reflexionamos aínda hoxe en día, que ten sido corrixido, pero que no esencial non cambiou. On va savoir enfin sur quelle terre on vit. La terre tourne, n'est-ce pas? Et ça, c'est quelque chose de fondamental parce que ça nous permet de construire toute notre réflexion scientifique et philosophique par la suite sur ce modèle de la Terre qui tourne. Galilée, hein, il a bien compris ce que ça voulait dire que d'affirmer cela puisqu'on l'a emprisonné. E isto vai nos permitir tamén comprender cal é a terra na que vivimos, unha terra que non é plana, senón que é redonda, xira, e a partir de iso se edificou todas as nosas, o noso coñecemento científico e filosófico, a terra que xira, como ben soubo Galileo, aínda que pagou por iso, non? Il a dû évidemment renoncer à... Il a été jugé, il a dû dire non, c'est pas vrai, mais quand il est sorti, vous vous rappelez, il a dit, et pourtant elle tourne, n'est-ce pas? Tivo que renunciar a esa mesma afirmación que el fixera, foi xulgado por iso, foi condenado, pero cando saiu, pois, dixo que aínda así a terra se movía. Alors, après se construisent les savoirs scientifiques, hein, biologiques, histoire naturelle, histoire de l'art, avec des musées, les Lumières, le XVIIIe siècle, etc. Et si j'ai besoin de cette deuxième date de 1850, c'est le début de l'anthropologie et de l'ethnologie, comme science, comme discipline.
Logo foronse construindo os saberes científicos, a idade das luces, os museos tamén, e se preciso esta segunda data de 1850 porque cando xurdiron a antropoloxía e máis a etnoloxía en tanto que disciplinas científicas. Alors, vous voyez, les ethnologues, quand ils démarrent, regardent les autres sociétés avec le concept de sauvage. C'est des sauvages, les autres. Hein? Les sauvages. Os etnólogos, cando empezaron, ollaban as outras sociedades, aos demais, co concepto de salvaxe. Vos sodes salvaxes, os demais son salvaxes. Ils sont proches, ils sont bizarres, mais il y a une proximité, quand même, dans la relation. Eran xente que nos semellaba rara, que non era como a nós, pero cando menos había unha proximidade na relación. Et alors, quand l'ethnologie démarre, on met un autre point zéro. Et on invente les primitifs. Les primitifs. En noir, en bleu, les primitifs. Cando empeza a etnoloxía, marcamos outro punto cero, entón inventamos os primitivos. On les repousse loin dans le temps. Botámolos máis para atrás no tempo. Et tout en haut de l'échelle, c'est nous, E no alto da escala estamos nós, les occidentaux, os occidentais, les meilleurs, os mellores, ceux qui pensent juste, ceux qui pensent bien, os que pensaban, ceux qui croient juste. os que se crean xustos. Donc, ces primitifs, il faut aller les aider, il faut aller les conseiller, il faut aller les soutenir. Et c'est ainsi qu'on invente le colonialisme. N'est-ce pas? Polo tanto, estes primitivos cumpría axudalos, aconsellalos, apoialos, e así foi como inventamos o colonialismo. Donc c'est bien normal d'aller coloniser les autres parce qu'on leur apporte notre savoir-faire, notre talent, nos compétences et tout. Polo tanto, é algo normal ir colonizar os outros porque lles achegamos a nosa pericia, o noso talento, as nosas competencias. Et je ne suis pas sûr, si on réfléchit aujourd'hui, c'est pas là tout à fait la même chose, mais c'est fort semblable. On a toujours cette attitude. Se o pensamos a día de hoxe, eu non estou moi certo de que sexa o mesmo, pero segue habendo moitas similitudes. J'ai travaillé dans la fondation du Musée international de la Croix-Rouge à Genève. Eu traballei na fundación da Cruz Vermella Internacional en Xenebra. Et j'ai vu que l'aide humanitaire, c'est des chasses gardées. E vin que a axuda humanitaria eran caixas gardadas. C'est moi qui suis au Soudan, c'est moi qui suis en République centrafricaine, c'est moi qui suis en Syrie, mais vous ne venez pas dans mon réseau, c'est à moi. C'est mes pauvres, mes prisonniers, mes malades, mes invalides, etc. Estaban compartimentadas en pequenos redutos. Eu axudo o Sudán, eu a República Centroafricana, eu a Siria, pero fago eu e ti non entras no meu reduto. Alors l'ethnologie, qu'est-ce qu'elle fait? Elle invente évidemment des courants. Hein. Je ne vais pas vous faire un cours d'anthropologie, mais il y a l'évolution, évolutionnisme, évolution, hein, donc les strates, les primitifs, et puis on vient à la culture à travers l'évolution. E o que fai a etnoloxía é inventar correntes. Primeiro o evolucionismo, están os primitivos, empeza a arrancar e iso nos conduce á evolución. Diffusion, fonctionnalisme, pour ceux qui connaissent cela, hein, c'est Malinowski, culture et fonctionnalité avec Margaret Mead, le structuralisme avec Claude Lévi-Strauss, et puis on vient ensuite à l'écologie, et puis aujourd'hui, c'est tout. Il n'y a plus de courant, c'est fini. On mélange tout et on regarde tout de loin, de près. On n'a plus de limites extra-européens, on mélange tout.
on se regarde de la même façon qu'on regardait les primitifs et les sauvages. Logo estaba o difusionismo, o funcionalismo, con Malinowski, a cultura, a funcionalidade, o estruturalismo de Levi-Strauss, a ecoloxía, e hoxe temos unha especie de popurrí de todo, xa non hai correntes, miramos todo de perto, de lonxe, todo mesturado, e mirámonos a nós mesmos tamén da mesma maneira que antes mirábamos aos outros. Alors, maintenant, arrêtons-nous là et regardons arriver les musées, notamment les musées d'ethnographie, n'est-ce pas, qui vont s'inscrire dans cette perspective. Et à Neuchâtel, par exemple, le musée d'ethnographie a été créé en 1904. E logo chegamos ao Museo de Etnografía, que se inscribe nesta mesma perspectiva. Por exemplo, en Neuchâtel, o Museo de Etnoloxía creouse en 1904. Alors, ce qui était intéressant pour les nations qui avaient des colonies, c'est qu'on pouvait ramener des objets en quantité dans les musées. O interesante para as nacións que tiñan colonias era que podían traer os obxetos en grandes cantidades para os museos. Tandis que les Suisses, ils n'avaient pas de colonie. Donc, le premier directeur du musée d'ethnographie, il se plaignait beaucoup en disant « nous n'avons pas de chance, nous n'avons pas de colonie, donc c'est beaucoup plus difficile d'avoir des objets ethnographiques. » Suiza non tiña colonias, polo tanto, o primeiro director do Museo de Etnoloxía laiábase moito de non teren colonias e, polo tanto, non teren tantas posibilidades de traer obxetos para os museos. Alors, vous voyez, le paradoxe, c'est non seulement d'aller chez les autres pour les aider, à travers le colonialisme, mais c'est de prendre leur culture matérielle pour la rapporter chez nous. O paradoxo non é precisamente querer ir nun principio a axudar aos outros a través do colonialismo, pero ir en realidade collerlles a súa cultura material para traela a nosa casa. Ce qui pose évidemment aujourd'hui, mais on ne va pas débattre ça maintenant, mais c'est le grand problème du patrimoine culturel. À qui quoi? Est-ce qu'il faut rendre des choses? Comment faut-il le faire? Qu'est-ce qu'il faut restituer? Donc on est dans des politiques extrêmement complexes, à la fois culturelles, mais c'est éminemment politique. Parce que voulez-vous rendre en Afrique? La notion de musée n'est pas une notion partagée dans la culture africaine. Donc vous pouvez rendre tout ce que vous voulez, les élites d'aujourd'hui ne savent peut-être pas exactement quoi en faire. Polo tanto, iso nos leva, nos pon en riba da mesa a cuestión do patrimonio cultural. Que é o que hai que devolver e a quen hai que devolverlle? É unha cuestión tanto cultural como política, porque non existe, por exemplo, en África a mesma noción do museo non é compartida por parte das elites africanas. En parte non saberían que facer con eses obxectos devoltos, non terían a mesma idea que a nós. C'est pourquoi je me suis posé la question, quand je suis arrivé à la tête du musée de Neuchâtel en 1980, pourquoi est-ce que les Neuchâtelois conservent la culture africaine? Les Touaregs, l'Angola, notamment on a de très grandes collections, des collections qui sont même reconnues mondialement, et puis on collectionne aussi l'Océanie à Neuchâtel, et les Esquimaux, les Inuits. À quoi ça sert? Entón, eu planteime a cuestión, cando pasei a estar a fronte do Museo de Neuchâtel en 1980, por que os habitantes de Neuchâtel conservan toda esta cultura africana. Temos un importante patrimonio da cultura tuareg, de Angola tamén, moi importante, recoñecido mundialmente mesmo, tamén de Oceanía, dos esquimais, dos esquimós, dos inuits. Para que serve isto? Alors, face à cette question, j'ai essayé de réfléchir en me disant, il faut peut-être, avec ces collections, raconter des histoires, plutôt que de regarder les objets les uns à côté des autres.
Entón eu tentei reflexionar se cadra o que fai falla é contar historias con eses obxetos, no canto de limitarnos a miralos os uns ao lado dos outros. Et les expositions que je connaissais le mieux, c'était des expositions que j'appelle de juxtaposition. On met un masque, un masque, un masque, un masque, un masque. As exposicións que eu coñecía mellor eran as que eu chamaba exposicións de xustaposición. Poñese unha máscara, outra e outra e outra. Et puis, on écrit dessous masque. E en riba escribíamos máscara. Masque, masque, masque. Máscara, máscara. Micro, micro, micro. Micrófono, Ça, micrófono. c'est les expositions de juxtaposition. Je ne dis pas qu'il ne faut pas le faire, mais c'est très dur à supporter. Esas son as exposicións de xustaposición. Non digo que non haxa que facelas, pero poden ser un pouco tediosas. Alors, à partir de là, on a fait des essais. Hein, on a dit, on va tout mélanger. En ethnographie, on prend tout ce qu'on trouve, et on raconte une histoire. Faire une exposition, c'est choisir un sujet et raconter une histoire. Un début et une fin. Voilà. Ça, c'est une exposition pour moi. E logo, bueno, fomos probando, tratamos de mesturar, collémolo todo e tratamos de contar unha historia. Collemos un tema e tratamos de elaborar a partir del, de contar unha historia. Alors, pour mélanger tous les objets, nous n'avions rien à Neuchâtel de notre société. E para mesturar todos os obxetos, en Neuchâtel non tiñamos nada da nosa propia sociedade. Alors, on allait acheter dans les magasins des objets du quotidien pour raconter l'histoire. Polo tanto, fomos ás tendas mercar obxetos da vida cotiá para contar historias. Mais, jusqu'en 1984, je vais vous montrer quelques images, c'est une exposition qui a 30 ans, ça. Mais c'était pour moi un événement, hein, parce que qu'est-ce qu'on faisait quand l'exposition était terminée? On jetait les objets de notre société à la poubelle. Pero en 1974, bueno, foi un acontecemento comezar a facer isto, pero que acontecía cando remataba a exposición? Pois tirábamos ao lixo os obxetos da nosa sociedade. C'était pas des objets de musée. C'était pas de l'ethnographie classique, enfin, je ne sais pas pourquoi on faisait ça. C'était absurde, mais enfin, 4 ans on a mis, avant de se dire, mais qu'est-ce qu'on fait? Tirábamos porque non eran obxetos do museo, non eran parte da etnografía clásica, pero foi o que fixemos durante 4 anos, tiralos unha vez remataba a exposición. Entón, bueno, chegamos a pensar, pero que estamos facendo? Alors, j'ai décrété, hein, puisque j'ai le pouvoir comme directeur, j'ai décrété que tous les objets qui désormais entraient dans le musée avaient le même traitement, avaient la même considération. Entón eu decretei, porque eu tiña o poder, en tanto que director do museo, que todos os obxetos que entrasen a partir de agora no museo tivesen o mesmo tratamento, a mesma consideración. Ça, c'était un événement terrible. Tout le monde a dit, Hénard, il est fou, hein? Pas bien, l'hôpital, bientôt. Foi algo terrible, todo o mundo me dixo que Hénard estaba tolo, que había que internalo. Parce que, vous voyez, le conservateur qui décrit un très beau masque Chokwe d'Angola, hein, et qui tout à coup se trouve à dire la même chose avec une boîte de sardines. Porque, por exemplo, o conservador describe unha máscara que procede de Angola, un obxeto de arte moi valioso, e que de súpeto se atopa a carón sendo o mesmo que unha caixa de sardiñas. Et on voit que c'est très difficile de décrire les objets de notre société comme les autres parce qu'on a des présupposés. On pense que ça se dit pas. Vous comprenez? C'est ça la difficulté. Et là, on a découvert vraiment tous nos présupposés et toute notre vision culturelle sur les objets, sur les musées. Et ça a été un très grand événement
pour la politique muséale et pour faire ce que j'ai appelé de la muséologie de la rupture. C'est bête, mais dire ça, on ne fait pas forcément, mais on raconte des histoires. C'est ça. On mélange tout, puis on a un concept et on essaye de dire quelque chose. É difícil describir obxectos da nosa sociedade, tal e como describíamos os obxectos dos outros, e iso nos conduciu a unha das presuposicións que tiñamos. E iso levou a un cambio na política museística e deu lugar ao que chamaríamos a museoloxía da ruptura, que, bueno, trataríase de construir, de mesturar todo e de contar historias a partir disso. Alors, ce que je dois préciser quand même, hein, pour ne pas être trop iconoclaste, il faut dire qu'un bon musée, pour moi, un musée intéressant, il doit avoir 3 types d'expositions. Para non sermos demasiado iconoclastas, hai que dicir que un bon museo, na miña opinión, ten que ter 3 tipos de exposicións. Une exposition de synthèse, Unha exposición de síntese, qui raconte les histoires, que conte historias, une exposition de référence, unha exposición de referencia, qui raconte les collections, qui montre des objets précieux, importants dans l'institution, que amose coleccións, que mostre a de referencia, que teña coleccións, que amose obxectos importantes, preciosos no museo. Et le troisième espace, c'est un espace que j'appellerais pour les expositions ponctuelles. E o terceiro espazo é un que eu chamaría para exposicións puntuais, específicas. Vous avez un événement politique, économique, artistique, je ne sais quoi, qui arrive. Il faudrait qu'en quelques jours, on puisse construire un décor pour lancer le débat et discuter avec le public. Temos un acontecemento político, económico ou artístico, o que sexa, é preciso que poidamos en poucos días construir un decorado para iniciar o debate. Parce que je vais dire quelque chose de terrible, mais je crois que c'est vrai. Le public, on dit toujours, il faut répondre aux attentes du public. Vou dicir algo terrible, pero que na miña opinión é certo. Dice que o público, que sempre hai que responder ás expectativas do público. Et moi, je suis sûr que le public, il n'attend rien du tout. Eu estou seguro de que o público non espera nada en absoluto. C'est pourquoi il faut lui proposer Por iso hai que propoñerlle des problématiques de tout genre à travers des expositions. Et après, les gens se mettent à discuter en disant c'est scandaleux, c'est pas possible, ou bien c'est beau, c'est pas beau. Et ça, c'est le vrai débat. Hai que poñerlle problemáticas ao público que inciten ao debate, que a xente saia dicindo isto é un escándalo, isto é moi bonito, isto non pode ser, e iso é que dá orixe ao debate. Je crois que c'est ça la vraie force du musée, la vraie force de notre patrimoine, la vraie force de nos collections, c'est de les mettre en discussion, vraiment. Iso creo que é a verdadeira forza dos nosos museos, do noso patrimonio, é de lanzar este tipo de debates. Alors évidemment, dans cette perspective, et je m'arrêterai là, après je vous montrer quelques images pour illustrer mon propos, je dirais que je suis vraiment fondamentalement pour une culture qui doit être le plus possible payée par l'État. Evidentemente, para que o vexan en perspectiva, voulles amosar algunhas imaxes que amosen esta proposición que eu fago, pero debo dicir que eu estou a favor dunha cultura que, no fundamental, debe ser pagada polo Estado. Parce que, d'une manière générale, l'État, culturellement, pour moi, c'est la liberté. Porque, dunha forma xeral, o Estado, para min, culturalmente, é a liberdade. Parce que les musées qui sont sponsorisés par le privé, c'est difficile de dire vraiment ce qu'on a envie de dire. Porque nos museos que están patrocinados pola iniciativa privada é difícil dicir o que un quere dicir. Nos collègues français,
au musée de la Villette ont fait une exposition sur le lait. Sur le lait. Le lait. Sí, os nosos colegas franceses fixeron unha exposición sobre o leite, quixeron facer unha exposición sobre o leite, Payé par Danone. pagada por Danone, Ils n'ont pas pu dire un mot de ce qu'ils voulaient dire, e non puderon dicir ningunha palabra do que querían dicir, parce que Danone contrôlait le discours. porque Danone controlaba o C'est discurso. un exemple parmi d'autres. É un exemplo entre moitos outros, Et ça, c'est important. e iso é importante. Donc, les grands sponsors, c'est ceux qui donnent de l'argent et qui permettent qu'on les critique. Porque os grandes patrocinadores son os que poñen os cartos e os que teñen ese control sobre a crítica. Voilà quelques éléments forts, mais je crois que ce que je vous dis là, c'est la réflexion de quand même près de 40 ans d'activité dans les musées. Et il faut le dire, il faut essayer de le faire. C'est pas facile parce que la censure, elle est là. Bueno, son algúns elementos de reflexión, pero coido que isto que lles digo é o produto de 40 anos de experiencia. Et avant les images, une dernière anecdote. J'ai accepté, lorsque j'étais directeur du musée d'ethnographie de Genève, d'être le commissaire à Paris d'une exposition à la Cité de l'immigration qui s'appelait 1931. Bueno, antes de mostrarles as imaxes, quero contarles unha última anécdota. Eu, bueno, fun comisario dunha exposición en París, aceptei ser comisario dunha exposición sobre a cidade da inmigración 1931. 31. Sí, chamada 1931. Dernière exposition coloniale à Paris. Que foi a derradeira exposición colonial que houve en París. Sarkozy au pouvoir. Con Sarkozy no poder. Hortefeux, ministre de l'immigration. Co señor Hortefeux, que era ministro de Inmigración. Eh bien, je suis resté jusqu'au bout. Eu quedei hasta o final. Mais je n'ai rien pu faire de ce que je voulais faire. Pero non puiden facer nada do que quería facer. Je n'ai rien pu dire de ce que je voulais dire. Non puiden dicir nada do que quería dicir. Et je n'ai rien pu publier de ce que j'avais écrit. E non puiden publicar nada do que tiña escrito. On me disait, mais Hénard, c'est trop compliqué, c'est trop sophistiqué. Dicíame, pero Hénard, vostede é moi complicado, é demasiado sofisticado. Jusqu'au jour où je me suis fâché. Ata o día que me enfadei con eles. Et on s'est réunis en privé. Reunímonos en privado. Et j'ai dit, c'est une affaire politique. E eu dixen, isto é unha cuestión política. Et le ministre m'a dit, oui, monsieur. E o ministro dixo, sí, claro. Et voilà, l'expérience était faite. Bueno, pero así é como foi. Alors, voyons un document. Imos ver un documento qui date de 30 ans. Que ten xa 30 anos. Et c'est vieux, mais c'est là qu'on a changé, qu'on a commencé à s'interroger, comme je vous l'ai dit, sur tous les présupposés qui nous animent quand on fait de la muséologie, quand on dirige un musée. É un documento xa antigo, pero de 1974, pero foi un momento no que empezamos a cuestionarnos as presuposicións que tiñemos a hora de facer museoloxía. Objet prétexte, objet manipulé. Obxetos pretextos, obxetos manipulados. On entre dans l'exposition. Entramos na exposición. Première manipulation. A primeira manipulación. Un œil sur un sarcophage qui est agrandi. Un ollo sobre un sarcófago que está aumentado. Donc, on est déjà là dans toute une logique de l'agrandissement et de la miniaturisation. Aí xa estamos inmersos nunha lógica da ampliación e da miniaturización. Non, oui, si vous voulez, si vous l'avez. Bueno, a frase que dicir que a importancia estea na tua ollada, non na cousa que mires. Alors vous voyez, dans nos livres d'art, on consomme tous les objets réduits, souvent, plus qu'agrandis. Nos libros de arte, por exemplo, pois moitas veces consumimos os obxetos reducidos, máis que ampliados. Les archéologues, les numismates, ils ont la chance d'agrandir un peu.
os arqueólogos e os numismáticos teñen a sorte de ampliar un Mais pouco, d'une manière générale, on réduit. pero en xeral reducir. Donc nous avons une logique de la miniaturisation quelque part dans le cerveau. Así que en algunha parte do cerebro temos unha lógica da miniaturización. Alors voilà, on montrait les choses comme ça. Si amosábamos as cousas así, Attendez, je recule. Vous voyez? aquí poden ver, Alors le public qui voyait des boîtes de tomates o público que vía latas de tomate, roulées en plastique, de nain de jardin, un anano de xardín, ou Dizemos- conservas de polo, c'est comme chez nous ici. dicían isto é como o que temos na casa. C'est plus un musée et la discussion a commencé là. Isto xa non é un museo, e aí foi onde empezou a discusión, o debate. Alors voilà la miniaturisation Vemos aí a des miniaturización. objets des Touaregs. Hein, les Touaregs aussi, ils font des petites tentes, des petits campements, des petits chameaux, des petits trucs. Dos obxetos dos tuaregs, que tamén fan miniaturización, fan tendiñas, fan camelos pequenos, fan pequenos campamentos. Les objets, les choses, Os obxetos, as cousas, qu'est-ce que c'est? que La géologie, la botanique, a xeoloxía, a botánica, que é todo iso. qu'est-ce qu'on fait de tout ça? Et ça, c'est toujours la miniaturisation. E unha vez máis, volvemos á miniaturización. On peut cadrer aussi. Le cadrage, c'est quelque chose d'important. Podemos encadrar tamén, o encadramento é algo importante. Alors, j'avais été chercher un tableau de Léopold Robert chez mes collègues au musée d'art et d'histoire. Fun buscar un cadro de Leopold Robert, o museo dos meus colegas, o Museo de Arte e Historia dos meus Je colegas, prenais des morceaux pour faire des emballages de produits. e puxen, fragmentos para facer estas embalaxes, este produto. Ensuite, voilà les objets, n'est-ce pas, qui reviennent au musée d'ethnographie. Alors, vous voyez, on prend la poulie, mais on laisse toute la structure sur place. E así vemos os obxetos que chegan ao Museo de Etnoloxía, vemos aquí o obxeto exposto, pero deixamos todo o demais tamén, o embalaxe, todo o que no que veu. Ça, c'était des images pour montrer comment vivaient les Bochimans. Estas son imaxes para mostrar como vivían os bosquimanos. Et ici, les objets qui nous font tous. E aquí os obxetos que nos facemos. Alors, j'avais rencontré un marchand à Neuchâtel qui vendait des éléphants comme des uniques. Eu atopei un mercader, un comerciante en Neuchâtel que vendía elefantes como se fosen pezas únicas, cada unha delas. Un éléphant par jour dans la vitrine. Un elefante ao día tiña no escaparate, Alors, on a discuté. e logo, bueno, J'ai dit, discutimos sobre isto. allez, il faut montrer ça maintenant. E Il a prêté la caisse qui était faite en Inde. Par exemple. eu dixen, bueno, isto hai que amosalo tamén. Falei con el, bueno, entón decidimos expoñer a caixa na que estaban todos os elefantes, feita na India, por certo. Mais voyez l'importance de l'objet unique. Ça dure encore dans nos têtes. C'est un unique. C'est un original. Pero vemos como perdura na nosa mente a importancia do obxecto único, é algo único, é un original. Alors on peut réfléchir sur la copie et puis bien sûr sur les faux. E poderíamos reflexionar sobre a copia e sobre os obxectos falsos, por suposto. Oh là, j'ai fait une erreur. Attendez, là, voilà, ça revient. Il faut m'aider, madame. Merci. Se me pode axudar. Excuse-moi. Je suis pressé, je vais te saisir. C'est être le premier. Ah, ici, oui, d'accord, excusez-moi. Voilà, merci. Bon, Coca-Cola, c'est une vieille affaire. Coa Coca-Cola xa, bueno, é dai moito tempo. Les déchets, l'emballage, n'est-ce pas, la magie de l'emballage, Os refugallos, a maxia do embalaxe, avec les Emballage. déchets ici recyclés, os refugallos reciclados tamén. les déchets encore. Unha vez máis os refugallos. Tout peut servir. Todo pode servir. C'est le structuralisme, ça c'est Lévi-Strauss, n'est-ce pas? Isto é o estructuralismo, a bricolaxe, La pensée sauvage. o pensamento salvaxe.
Et puis des objets stupides qu'on achète dans les magasins, on ne sait pas très bien à quoi ça sert. Logo obxetos estúpidos que mercamos nas tendas que non sabemos moi ben para que serven. Et puis j'avais fait un espace sur les paysans. E logo fixen un espazo sobre os campesiños, sobre a... En 80, c'était la nostalgie, le romantisme paysan. En 1980 iso era, bueno, a morriña, a nostalgia do campo, o romanticismo. Alors j'avais fait un décor un peu kitsch Entón fixen un decorado un pouco pour dire que kitsch, c'est stupide, para dicir que era algo parvo, que era algo estúpido. mais c'est complètement raté. Pero non funcionou para nada. Le public disait, ça c'est beau, A xente dicía, iso é bonito. c'est comme chez nous, É como au musée. como na casa, o museo como o que temos na casa. Erreur É un erro. de discours, n'est-ce pas? Un erreur de Je discours. represse faux, mon Dieu, mon Dieu. De discurso... Excusez-moi, madame. Disculpe. Est-ce que je vais là? Non, si vous prenez dans n'importe quelle image. Allez, ça va. Aïe, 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 aïe. Excusez-moi, je suis distrait. Et voilà l'objet qui est important, n'est-ce pas? C'est la vitrine. E logo o obxeto importante, o que temos aí, é o que está na vitrina. Alors, nous avons mis aussi beaucoup de temps à comprendre que nous avions des a priori. Tamén botamos moito tempo, levounos moito tempo comprender que tiñamos conceptos a priorísticos. Les objets précieux, on les mettait dans des vitrines, Os obxetos preciosos metíamolos en vitrines, et puis les moins précieux, comme ça, e os menos à l'air, valiosos, au public. pois así, ao aire. Pour la construction du discours, c'est nul. Para a construción do discurso iso é algo que non vale para nada. C'est tous le même traitement. Todos o mesmo tratamento. Ou alors ça signifie quelque chose. Ou senón, iso debe significar algo. Voilà des objets, des copies. Obxetos, copias, La vitrine, vous voyez, c'est monumental ça. e a vitrina que é monumental. C'est rituel dans les musées. Algo ritual nos Belle museos. vitrine, avec un bon designer, une bonne protection pour le vol et les attaques. Unha vitrina con un bo deseño, unha boa protección para contra roubos e contra ataques. Le kitsch, O kitsch, c'était, je ne sais plus qui a dit, le kitsch, c'est le mauvais goût des autres. non sei quen dixo que o kitsch era o mal gusto dos demais. Et c'est vrai. É certo. C'est difficile d'assumer son kitsch. É difícil asumir o kitsch de un mesmo. Voilà, des objets de tout genre qu'on essayait de présenter pour montrer comment on transforme la réalité, comment on manipule. Obxetos de todo tipo que intentábamos presentar para, bueno, mostrar como transformábamos a realidade, como manipulábamos. Vous voyez, les collectionneurs classiques qui, à la fin d'un dîner, mettent leur masque, Os coleccionistas clásicos que, cando remata a cea, pois poñen as máscaras, un style. un estilo que... Et ça, c'était quelque chose d'absurde. E isto é algo absurdo. Je voulais montrer que finalement, le conservateur a du pouvoir. Queríamos amosar que, en última instancia, o conservador ten poder. Alors, j'avais de nouveau été chercher une toile originale, hein, Así que fun buscar un lenzo original pour la proposer en planche à repasser. e poñelo como se fose unha plancha para pasar o ferro. C'est absurde. É algo absurdo, Mais le public comprend ce que c'est qu'un acte d'autorité. pero o público entende que é un acto de autoridade. Et ça, je suis très sensible à ça. Dans toute l'histoire du musée que j'ai parcouru, ce pouvoir d'imposer aux autres. E iso é algo ao que eu son moi sensible en toda a historia dos Parce qu'il y a museos, la culture, l'établissement, l'histoire, la renommée, les stéréotypes, et tout y va, n'est-ce pas? Et vous, vous êtes le maître là au milieu.
o poder de impoñer aos demais todo iso. Un é o amo, non? Pode impoñer a cultura, os estereotipos, os modelos. Des faux, des vrais, ça c'est tous des objets faux. Todos son verdadeiros ou falsos, bueno, todos son obxetos falsos. Et puis des objets que l'on fabrique comme des magiciens. E obxetos que fabricamos como se fósemos magos. Pour faire croire que. Para, bueno, transmitir unha impresión, para facer creer algo. Alors ça a été notre premier exercice il y a 30 ans. Ese foi o noso primeiro exercicio hai 30 anos. Je crois qu'on arrive un peu au bout. J'ai encore quelques images, mais c'est trop. Quedame unhas imaxes, non sei se estamos. C'est peut-être compliqué, hein. Se cadra é complicado. 5 minutes. Oui, je vous montre encore 5 images, mais je ne veux pas abuser de vous. Vou a mostrar outras imaxes, pero non quero abusar. Je pressou, là, pour Se pode vir a axudarme, lamento unha vez máis. 5 minutes. 5 minutiños. Alors, je vais vous me mettez... Non, celui-ci. Oui, ça fait. Voilà. Je vous donne le principe et je vous montre quelques images. Voulle dar o principio e mostrarlles algunhas imaxes. En 2000, nous avons décidé, 3 musées, de faire la même exposition intitulée La Grande Illusion. No ano 2000, 3 museos decidimos facer a mesma exposición titulada A Grande Ilusión. Nous avons travaillé sur l'économie, les cours de la bourse qui s'effondrent, les mésaventures des uns et des autres. Traballamos sobre a economía, a bolsa, o mercado de valores que caía, as desventuras duns e de outros. Et je me suis rendu compte que c'était tout faux. E decateime de que todo era falso. Nous avons choisi un poème d'Arthur Rimbaud. Eliximos un poema de Arthur Rimbaud qui s'intitule Après le déluge. Que se titula Após o diluvio, despois do diluvio. Et nous avons fait l'exposition en suivant terme à terme le texte du poème. E fixemos a exposición seguindo termo a termo o texto do poema. La seule image qui sort du contexte, c'est celle-ci. A única imaxe que sae do contexto é esta de aquí. Pour dire qu'après toutes les révolutions, le système recommence comme avant, avec quelques changements, et puis finalement ça s'essouffle, et puis il faut recommencer encore une fois. Il faut toujours un déluge. Para dicir que despois de todas as revolucións o sistema recomenza, volve a empezar, todo vai acougando, apousando, e despois hai que volver a empezar outra vez, que todo é un diluvio. Une exposition comme celle-ci, aujourd'hui, elle prend tout son sens en Tunisie, en Égypte et dans bien d'autres lieux. Unha exposición como esta, a día de hoxe, adquire todo o seu sentido en países como Túnez, Egipto ou outros máis. Alors, je vous montre une ou deux images. Aussitôt que l'idée du déluge se fut assise, mostrarei unha ou dúas imaxes, en canto acougou ou sentou, máis ben, a idea do diluvio. C'est difficile d'asseoir le déluge en muséologie. É difícil facer sentar un diluvio na museoloxía. Un lièvre qui s'arrête, vous voyez, pour dire sa prière. Unha lebre que se detivo para facer unha pregaria. Et puis, encore quelques souvenirs, les pierres précieuses, les fleurs. Alguns recordos, as pedras preciosas, as flores. Et puis, la vie économique recommence. Les étals, dit Rimbaud, dans la grande rue, les étals se dressèrent. E logo a vida económica que recomenza, como di Rimbaud, na grande rúa os postos do mercado se volveron a erguer. Je vous montre une image que j'aime beaucoup.
les castors bâtir. Unha imaxe que me gusta moito, os castores construen. Alors Construían. on met des castors, n'est-ce pas, qui construisent. Alors là, avec des images de Berlin derrière. Après la Révolution, après un changement, on se remet à construire, etc. Poñemos detrás, os castores construen, e poñemos detrás imaxes de Berlín, despois da Revolución, que nos poñemos a construir. Les mazagrans fumèrent dans les estaminets. Os mazagráns, un tipo de copa, pois fumeaban nos cafés. Alors c'est les Turcs. Bueno, eso eran os turcos. Technologie qui s'en va, hein, et ce que j'aime beaucoup, vous voyez, c'est ça. A tecnoloxía que parte, algo que me gusta moito é isto. Madame établit un piano dans les Alpes. Como di Rimbaud, a señora instalou un piano nos Alpes. Et c'est le tourisme. Ben o turismo. Hein, qui démarre. Que empeza o turismo. Les caravanes partirent. As caravanas partiron. Et puis, il y a des choses bizarres qui se passent. Logo hai cousas raras que pasan. Et on nous annonce que c'est le printemps. E se nos anuncia que é a primavera. Mais c'est un mauvais printemps. Pero é unha mala primavera. Tout le décor kitsch qu'on a fait là. Daí o decorado kitsch que puxemos. Il faut refaire le déluge pour commencer la révolution, la guerre, etc. Hai que volver a facer o diluvio, recomenzar a revolución. Mais la sorcière ne voudra jamais vous raconter ce qu'elle sait que nous ignorons. Pero a feiticeira nunca quererá contarnos o que ela sabe e que nos ignoramos, como di Rimbaud. Donc, je m'arrête là. Vous voyez qu'un poème comme celui-ci, raconté muséologiquement, le poème est compliqué, mais le public comprenait très bien le message de cet échec toujours qu'il faut digérer et toujours continuer pour avoir une meilleure situation, meilleur développement, etc. On ne peut pas s'arrêter et figer le tout. Et c'est vraiment l'actualité d'aujourd'hui, quelque part, 10 ans après. Bueno, isto na museoloxía é complicado de dicir, transmitir un poema complicado, pero o público entendía moi ben que era, bueno, o que quería dicir era que sempre se remata no fracaso, pero hai que dixerilo, volver a empezar, volver a continuar para arrancar de novo e comenzar o desenvolvemento e seguir avanzando. Alors je crois, c'est le souhait et le conseil que je pourrais vous donner pour ceux qui se lancent dans la muséologie, la direction de musée, pour le patrimoine et tout. Creo que iso é, bueno, o consello que podo dar a todos aqueles que están empezando, que se lanzan na dirección do museo, do patrimonio. Réfléchissez et demandez-vous pourquoi vous faites ce que vous faites. Reflexionen e pregúntense por que fan o que fan. Et vous serez sans doute les meilleurs. E sen dúbida serán os mellores. Merci de votre attention. Moitas gracias. Bueno, pois con esta chamada a reflexión que de alguna maneira conecta tamén coa chamada a reflexión que tamén facía Antón Bamonde na súa ponencia, pois agradecemos ao profesor Henar a súa brillante exposición e dámonos exactamente 25 minutos para en media hora comenzar o debate cos dous ponentes e nestes 25 minutos aconsello-vos que reflexionedes sobre o que se acaba de decir para intervir no debate. Gracias.
están aínda pendentes de desenvolver instrumentos normativos e regulamentarios que se contemplaban na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia de 1995, figuras de interese como o Sistema Galego de Museos e a rede de museos que, de existir, virían por certa orde no sector, para o que rexe aínda o desfasado decreto 314/1986, ao que habería que engadir a crónica escaseza de recursos humanos e económicos. É de agardar que na nova lei de patrimonio, a falla dunha específica de museos que sempre defendemos, no seu correspondente capítulo se senten as bases que permitan estudiar este eido cultural e axuden a resolver ao menos parte dos problemas que hoxe en día lle conciernen. Queda aínda treito a percorrer e serios retos a superar para que os museos galegos exerzan o esencial papel que nos tempos presentes deben prestar á sociedade e á cultura de noso. Encomenda, por demais, de non sinxela resolución se o esteo das administracións públicas e a implicación do sector privado. Hoxe, novos valores e instrumentos de concepcións metodolóxicas reclaman novas reflexións teóricas. A función e percepción social dos museos, o coñecemento do seu labor áchase en niveis non satisfactorios agás contados exemplos. Compre explorar novas posibilidades de financiamento e xestión acordes coa realidade social e económica na que nos situamos e integrar nas estrategias de desenvolvemento o patrimonio cultural como recurso económico que facilite a sustentabilidade do sector. E, como non, analizar o determinante papel que o marco normativo desempeña na función e ordenamento das institucións museísticas. Para tratar destes interesantes asuntos contamos con destacados museólogos especialistas que de seguro nos ilustrarán con adecuadas análisis que serán de sumo proveito para ter moi en conta no estudo da problemática museal en Galicia. Agardemos que desta volta, co concurso do Consello de Cultura Galega, o que aquí se conclúa logo da súa exposición e debate, de algún modo se lle tiran conta nas políticas culturais das administracións competentes e poda contribuir á necesaria ordenación e anovamento deste sector que hoxe nos convoca. No nome do Consello Galego de Museos, quero agradecer ao Consello de Cultura Galega, na persoa do seu presidente, que propiciase e organizase este seminario Os Museos na Sociedade Actual. Aos señores relatores que atenderon amablemente a invitación para a participación no mesmo e a todos vostedes, señores e señores, pola súa asistencia. Moitas gracias. Moi ben, ten a palabra agora a dona Mari Carmen Martínez Insua, directora xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia. Gracias. Presidente, amigos e amigas, bos día a todas e todos. É para mí unha honra dar a benvida a todos os asistentes a este seminario organizado polo Consello da Cultura Galega en colaboración co Consello Galego de Museos, exemplo do bo facer dos profesionais da museoloxía de Galicia. Facer unha reflexión sobre o papel dos museos na sociedade actual implica potenciar a súa función tendo en conta a crecente sensibilidade colectiva no que atinxe a herdanza e a creatividade cultural, a articulación das novas formas de relación entre os museos e o público e o dereito de acceso á cultura. A Consellería de Cultura e Educación, a que represento hoxe aquí, fai unha aposta decidida pola rede de museos de Galicia que entendemos como espazos de encontro e participación nos que se articula a personalidade colectiva como unidade dunha comunidade consciente do valor da súa memoria e do papel que xoga no diálogo intercultural do mundo contemporáneo. Creer no futuro dos museos como factores activos e revitalizadores das comunidades locais, onde o público sexa o suxeto activo que sinta o museo como unha parte da súa condición cidadá. O seu valor social trascende o papel do mero gardián dos tesouros de xeracións futuras, obrigándonos a traballar para poñer todos os coñecementos extraídos das súas coleccións a disposición da sociedade. Como apunta Giovanni Pinna, a novidade da versión moderna do museo non está en inventar e asumir novas funcións, senón na socialización das antigas, caracterizándose pola participación e dinamización cultural abertos á cooperación.
A día de hoxe son 82 as institucións que conforman o Sistema Galego de Museos, un sistema que require un desenvolvemento práctico e visible no que estamos a traballar dende a Consellería de Cultura e Educación. Son moitas as necesidades que presentan os museos hoxe en día, pero tamén son moitos os profesionais que desenvolven con responsabilidade e tesón o seu labor cotián. É o noso desexo e a nosa obriga asegurar un eficaz funcionamento dos museos e das coleccións a través da unión de vontades e esforzos do desenvolvemento de estrategias de cooperación. Unha perspectiva crítica. Acompáñame na mesa o membro do plenario e a alma deste seminario, que é Carlos García Martínez, e, naturalmente, Mari Carmen Martínez Insua, que é directora xeral de Patrimonio, a que aproveito para agradecer vivamente a súa presencia aquí. Faremos unha presentación breve, como dixen. Con isto non quero coartar a liberdade dos que me acompañan, pero o importante creo que é o que se vai dicir despois polos ilustres ponentes que están convidados e que aceptaron vir, de modo que Carlos García Martínez, de entrada, ten a palabra. Buen día, señor presidente del Consejo de Cultura Galega, señor editor xeral do Patrimonio Cultural, señores ponentes, señoras e señores. Desde os primeiros momentos da súa creación, o Consello Galego de Museos fixouse como un dos seus obxectivos a realización duns coloquios periódicos encarreirados a analizar a realidade dos museos en Galicia, na idea de ir conformando unha diagnose do estado destas institucións culturais que se revelou, de certo, como preocupante. En todos estes coloquios contouse coa presencia de salientes museólogos e especialistas foráneos co fin de saber das experiencias levadas a cabo no eido da museoloxía noutros contextos europeos. O tratado naqueles coloquios, ao fin un estado da cuestión, foi reflectido en varios volumes que hoxe constitúen un contributo non pequeno a unha daquela parca bibliografía da museística en Galicia. Hoxe, transcorridos arriba de 30 anos, o estado do sector segue en parecidos niveis de precariedade, persistindo moitas das feblezas que se viñan arrastrando históricamente. Entrementres, na nosa contorna se producían e seguen a producirse sustanciais cambios no eido da museoloxía consoantes cos acontecidos na sociedade contemporánea. E pois, a propósito deste seminario que organiza o Consello da Cultura Galega coa colaboración do Consello Galego de Museos, analizar e reflexionar sobre a situación dos museos en Galicia hoxe en día. Para isto, compre ter en conta as correntes de debate e experiencias que acerca da problemática xeral destes centros se levaron a cabo no contexto internacional. Sen dúbida que a reflexión que saia das exposicións aquí presentadas será dun indicado interese para esculcar dende unha ampla perspectiva na feble situación deste sector e das súas posibles causas. Reflexión que entendemos debe abranguer a máis unha ollada introspectiva de índole crítica sobre a tarefa dos museólogos e técnicos e do papel que deben exercer no anovamento actual da realidade museal. É ben notorio que no sistema cultural galego o mundo dos museos foi, dende tempo, dos máis desfavorecidos, tanto dentro do ámbito das administracións públicas como mesmo dende o das elites intelectuais. Somos conscientes que estas institucións requiren de forma ineludible unha profunda revisión que posibilite a súa adecuación ao rol que a museoloxía actual se atribuye e abrirse e dar resposta ás novas demandas sociais acometendo os precisos e inevitables cambios que isto comporta. Porén, hai que ter moi presente que a propia historia dos nosos museos constitúe unha peza no camiño para o seu anovamento, unha pexa no camiño para o seu anovamento.
E isto é así porque o proceso de tránsito dende unha anticuada concepción dos museos como almacéns visitables a ser centros creadores de propostas vertebradoras e dinamizadoras da vida cultural dunha comunidade que en Galicia comezou moi seriamente, non é aínda un proceso concluso e as museoloxías que avaliaron estas novas concepcións apenas teñen historia entre nós. Compre non esquecer que durante tempo estivemos á marxe dos debates daquelas tendencias innovadoras ás que só últimamente nos estamos incorporando. Non é exaxero afirmar que o sector permanece nunha situación inquietante. A ausencia dunha política definida, as carencias na súa ordenación e regulación, a complexa e múltiple titularidade dos centros e a súa tipoloxía, entre outros motivos, propiciaron unha anomia xeradora dun prolixo repertorio de sucedáneos de museos, dos que só teñen o nome, creados incluso a instancia de administracións públicas e de particulares, moitos nin sequera poderían ser considerados como colección visitables, sen recollento legal e, por suposto, sen cumpriren coas funcións e requisitos que se exixen. Arestora, Ola, bos días a todas e todos. Imos dar comezo a este breve acto inaugural do seminario Os museos na sociedade actual, a situación en Galicia.